Que tal, como están? Benvidos unha semana máis a La Entrevista en Localia Televigo. Esta semana e durante as vindeiras semanas non estará Miguel Martín con nosotros, senón que tratarei de acompañarvos eu, Jaime González de Az. Esta semana, na semana no que se celebra o Día das Letras Galegas, pois con un invitado, como non pode ser, para falar deste asunto. É un invitado tamén que se estrena nun novo cargo, Fran Alonso, o novo director da editorial Xerais, bandeira na literatura galega. Que tal, Fran, como estás? Boa tarde, benvido. Bueno, como é este estreno, estes primeiros días? Bueno, ti xa levabas moitos anos en Xerais como subdirector tamén, con Manuel Bragado, pero como é este paso á dirección? Bueno, hai sempre un proceso de adaptación, non? Un proceso de cambio e de adaptarse ás novas rutinas que implica o cargo e, digamos, novos hábitos, pero ben, está discurrindo todo ben e eu creo que, bueno, ahora se trata un pouco de ir diseñando os próximos meses e xa casi os próximos anos. Casi os próximos anos, porque cando un fala de literatura non fala de proxectos a corto prazo, son proxectos a longo prazo. Non en vano, Manuel estivo máis de 24 anos como director de Xerais e sen dúbida iso, aínda que te habitúas a unha forma determinada de traballar, tamén deixa unha impronta na literatura, cunha editorial da pegada de Xerais, non? Sen dúbida, porque calquera liña editorial marca un camiño a seguir, non? E crea unhas prioridades e crea, digamos, unhas estrategias, non? E digamos, eso que eu agora estou intentando redefinir, non? Un poquinho a pouco, porque non se trata de facelo todo ao principio, evidentemente isto é un proceso a medio prazo, pero bueno, sí que... As revolucións silenciosas, por favor. Revolucións silenciosas, non? Pero bueno, vai haber cambios, evidentemente, que é normal cando se comeza unha nova etapa, non? E espero que sexan para mellor, claro. Dende logo. Este ano, a figura do Día das Letras Galegas dedicada á figura de María Victoria Moreno coincide máis que se dedica a unha muller nun ano moi especial, moi reivindicativo para as mulleres, non? Sí, efectivamente, eu creo que había xa un clamor para que fose o Día das Letras Galegas outorgado a unha muller. Eu creo que esa é unha liña que debe continuarse, é dicir, hoxe en día hai moitas voces de mulleres moi relevantes no ámbito da poesía, no ámbito da narrativa, en xeral no ámbito da literatura, e máis, eu creo que en determinados campos, en determinados momentos, as mulleres aportaron ou están a aportar o máis significativo nestes momentos da renovación literaria, e iso hai que recollelo. Evidentemente, ao longo da historia, as mulleres tiveron unha presenza moitísimo máis invisible, precisamente porque a súa voz foi silenciada, non? Hoxe temos que facer patente que teñen que incorporarse a todo o escaparate literario galego e temos que apoiar esa situación. Entrar nesa primeira liña de fogo, non? Entrar nesa primeira liña de fogo. Da literatura. Bueno, pero non sei se tamén no plano literario existe esa fenda laboral coas mulleres. Non sei tanto no ámbito laboral, porque aí son as ventas tamén os que mandan, pero no ámbito literario existe esa fenda, esa diferenciación entre os homens e as mulleres que tanto se demanda reparar nestes últimos anos. Eu creo que, por moito que loitemos pola igualdade, a desigualdade é unha realidade, é dicir, eso é así, non? E iso é aplicable a todos os ámbitos. Afortunadamente, no ámbito literario hai unha serie de voces moi potentes, cada vez máis potentes, que están aí, e mesmo que en moitos casos son bandeira da literatura galega nestes momentos a nivel de lectores e lectoras, pero tamén son bandeira a nivel da visibilización da literatura galega no exterior e da súa internacionalización, non? E iso é algo moi relevante, non? Algo que debemos ter en conta, non? Cal é a situación agora mesmo, neste ano 2018, da literatura galega? Goza de boa saúde? Eu creo que sí, eu creo que goza de boa saúde, non? En concreto, a literatura infantil e juvenil, que digamos que o campo que sempre nos fixo máis visibles no exterior, ten unha saúde excelente, participan nela varias xeracións, unha xeración de escritores consagrados, premiados, recoñecidos tamén no exterior, e unha nova xeración, quizáis encabezada pola propia Leicia Costas, que acaba de ser Premio Nacional hai pouco, que tamén ten unha gran forza e que está tamén
poñendo a literatura infantil e xuvenil galega pois a unha altura enorme, pero tamén en todos os, eu creo que en todos os ámbitos, durante moitos anos, por exemplo, a poesía foi recoñecida, a poesía en Galicia, como unha das, digamos, aportacións máis orixinais da literatura galega ao exterior. A narrativa vive un momento vital moi bo, hai moitos tipos de obras para todo tipo de públicos e ten unha gran vitalidade, e eu creo que vivimos, desde o punto de vista creativo, un momento excelente, non? Eu creo que hai moitísima creatividade, hai moitísima forza nos escritores e escritoras, e hai grandes ideas e se plasman en moi bons libros, non? Non sei se vos desde Xerais tedes a mesma percepción que a min, pero dá a impresión de que as redes sociais e as novas tecnoloxías facilitan tamén ese achar novos talentos, non? Sen dúbida, as redes sociais é algo que hai que ter en conta, non? As redes sociais, por un lado, visibilizan xente que se cadra tiña menos oportunidade de ser visibilizada anteriormente, pero tamén axudan, digamos, a promocionar e a chegar a xente para moitos escritores e escritoras. Evidentemente non todo o mundo quere facer, digamos, acto de presencia nas redes sociais, non todo o mundo participa delas, pero sí é certo que supoñen algo importante. E aquí entramos noutra cuestión que ten que ver co anterior, é dicir, que é a visibilidade, non? É dicir, se algo lle falta á literatura galega nestes momentos é visibilización, non? E esa visibilización ten que ver tamén co estado da lingua, non? Que é algo relevante, é dicir, é necesario apoiar a lingua galega para que a literatura galega sexa lida. É moi preocupante un dato da Real Academia Galega que fixo un estudio, bueno, ven facendo estudios nos últimos anos para saber o estado de saúde do galego entre os galegos. Cae o 20% mínimo histórico o galego en nenos, en rapaces de entre 5 e 14 anos. É unha situación que eu penso que pode ser incluso máis preocupante. Moitísimos destes nenos que falan galego no seu entorno familiar, na súa casa, ao chegar á adolescencia, á mocidade, chegan a deixar o galego de lado e pasan a falar o castelán, que estamos facendo mal. Eu creo que estamos facendo mal moitas cousas. Seguramente sucede iso porque a presión social do castelán é moi forte, non? E evidentemente a un rapaz que está nun momento de conflicto identitario, porque a adolescencia é realmente un conflicto identitario e un momento crucial para avanzar como persoa, non? Nese momento non se lle pode pedir, digamos, militancia lingüística, non? É algo realmente moi difícil, non? Por lo tanto, eso ten que chegar de xeito natural, é dicir, teñen que percibir que o galego é unha lingua positiva, é unha lingua coa que se poden comunicar, coa que poden ligar cando necesitan, coa que poden ler, coa que poden ir a unha discoteca, coa que poden estudar, non? E iso é algo que lamentablemente non sucede. A vida do día a día en galego é moi difícil de realizar, non? Por lo tanto, creo que necesitamos políticas moi decididas de apoio á lingua, non? Nestes momentos non se están levando a cabo, todo o contrario. Eu creo que o que está sucedendo é que hai un absoluto desinterés en apoiar a lingua galega, e o estado actual da lingua necesita unha política de inmersión lingüística, non? É dicir, eso é así, e a inmersión lingüística a estas alturas creo que non debe asustar a ninguén. Eso faise co inglés, faise con francés, faise cando queremos aprender calquera outra lingua, e necesitamos tamén que sexa así co galego, porque é, digamos, a estrategia máis eficaz, e está demostrado por outros países avanzados que levaron a cabo situacións como a nosa, non? Por que se dá ese estado de belixerancia entre dúas linguas que en realidade deberían de ser perfectamente compatibles, convivir en armonía, incluso aportándose cousas unha lingua a outra? Por que en lugar de eso temos un escenario no que hai xente galeguista e xente castellanista, imos dicir? Sí, é algo que realmente non ten sentido. Dúas linguas é sempre unha riqueza, e ademais o lóxico é que todos participásemos dese coñecemento das dúas linguas, non? Eso creo que é algo que nos ten que facer reflexionar, porque habitualmente os galegofalantes sí que coñecen e son capaces de falar o castelán. Non todos os castelanfalantes son capaces de falar e coñecer o galego, non? E iso é algo que nos debe facer reflexionar, e debemos, a partir de aí, plantexarnos cales son as estrategias, non? Para que sexamos capaces de gozar das dúas linguas de forma simultánea, non? Sí, pero mira, Fran, mesmo hoxe temos, por exemplo, unha plataforma Queremos Galego que está convocando concentracións para o próximo día 17, como ocorre todos os anos, para en defensa da lingua galega. E por outra banda temos, por exemplo, a Galicia Bilingüe que está recollendo firmas para unha ILP
en defensa do bilingüismo ou da libre opción por parte dos pais, algo que podería soar tan lícito como decir, bueno, sí, que os pais poidan elexir en que lengua queren que se poidan educar os seus fillos, sen embargo, ten outra connotación, ten outras ideas, non? Sí, a ver, é que digamos que aquí hai moitas cuestións... Porque sobre o papel soa ben, dicir, oye, é lícito que cada pai poida elexir a lingua na que quere que se eduque os seus fillos, pero... Efectivamente, pero tamén é unha cuestión relativa, na medida en que os pais e as nais non elixen si queren que os seus fillos estuden matemáticas ou estuden ciencias naturais ou estudien lingua, non? É dicir, iso é algo que ten que establecer o sistema educativo, non? Eu creo que o sistema máis apropiado para, digamos que todos os rapaces e rapazas galegos sexan competentes nas dúas linguas é algo que ten que establecer o sistema educativo, non? É dicir, porque é algo que pertence a especialistas e, por lo tanto, o sistema educativo, non? É dicir, aí creo que hai unha falsidade debaixo desa aparente liberdade que é, digamos, a sustracción do coñecemento das dúas linguas, non? E o modelo galego apostou sempre polo coñecemento das dúas linguas frente a outros modelos. Foi un modelo que sempre apostou polas dúas pola educación nas dúas linguas, non? E iso é algo que nos debe facer repensar. Por lo tanto, se hai unha lingua que está en clara desventaxa, hai que reforzar esa lingua clarísimamente, non? E esa lingua é o galego, evidentemente. Comezábamos a entrevista falando da situación das mulleres na literatura e tamén noutros ámbitos da vida laboral, desa fenda, esa fenda se pode trasladar perfectamente a esa situación de desigualdade que hai co galego, non? É dicir, hai que facer discriminación positiva, o que se chama así, non? Evidentemente, é dicir, cando... Eu creo que hai unha metáfora que utilizaba Agustín Fernández Paz, non? Que a mí me gusta moito, é dicir, cando ti tes un atleta que está adestrando todos os días e tes outro que está encerrado nun cuarto ou nunha prisión durante moito tempo e logo sacas os dous e os pos en liberdade e dis competide, está claro cal vai gañar, non? É dicir, a situación é moi semellante, non? É unha metáfora que é moi significativa, moi bonita para entender a situación. Bueno, a situación, a verdade, é que é preocupante, pero a realidade é que, por exemplo, Galiza Bilingüe, que xa é o colectivo máis activo neste sentido, despois das últimas eleccións criticou moito a Feijóo porque tampouco fixo políticas en defensa do bilingüismo nese sentido. Esa que se chega a dar incluso esta situación esperpéntica, no que as dúas partes se queixan polas políticas do Partido Popular neste caso. Sí, é certo, pero en calquera caso eu creo que esas posturas desa asociación son posturas moi minoritarias que non teñen, digamos, un reflexo social amplo, non? É dicir, o que hai pode haber desinterese pola lingua, pero non hai esa belixerancia que representa este sector de Galicia bilingüe. Iso é algo que está moi ligado a, digamos, unha posición extrema que non ten especial representación na sociedade, non é algo que a min especialmente non me preocupa especialmente, non? É dicir, creo que a vontade mayoritaria dos galegos é outra, por fortuna, non? Cal é a percepción que teñen os galegos das letras galegas, tanto na literatura como na fala diaria? Bueno, iso é algo que habería que estudar, non? Que habería que ver cun estudo sociolóxico que sería interesante, non? Bueno, por a vosa percepción como editorial que traballa en galego. Pero tamén o digo porque carecemos de estudos sociolóxicos a ese respecto, non? E ese tipo de material é moi interesante para coñecer a nosa realidade, non? Parece bastante sinxelo, unha encuesta demoscópica. Sí, efectivamente, parece. Incluso que debería de encargar a administración, a propia Xunta de Galicia, para coñecer a opinión dos cidadáns respecto da súa lingua, non? Eu creo que son moi importante, non? Para coñecer a situación. Pero eu creo que, en xeral, todo o que é a celebración das letras galegas é moi ben acollida. Hai outra celebración tamén que é o Día de Rosalía, que está sendo magníficamente ben acollida e está medrando cada vez máis. É un síntoma de que na sociedade hai apoio para este tipo de cousas, non? Outra cousa é o debate de se o Día das Letras Galegas debe ser festivo ou non debe ser festivo para propiciar... Aí vai entrar eu agora, porque este ano, por exemplo, é a figura que se creou do festivo recuperable, é dicir, hai moitas empresas nas que non será festivo, outras sí, moitos traballadores que o poderán celebrar, poden todos, moitos que o farán e outros que non. Incluso nese ámbito se podía haber elexido cambiar outro festivo. Bueno, supoño que o 25 de xullo tampouco é un día que se poida renunciar, pero bueno, non habería que buscar outra fórmula para...
Sí, aquí o que está en cuestión sobre todo é, digamos, si o 17 de xullo o ser festivo impide, digamos, unha participación maior dos centros de ensino e sobre todo das librerías, non, que poden imitar o modelo catalán do San Jordi. O Día das Letras Galegas. O 17 de maio. Quizáis poden imitar un modelo catalán do San Jordi, sair á rúa, converter, digamos, a rúa nun escaparate de libros, non, que iso é algo sempre moi interesante. É algo que hai que debater e sobre o que hai que volver, pero en calquera caso o 17 de maio é unha celebración que está fora de toda dúbida, que ven do ano 1963, foi creada por Paco del Riego e hoxe ten un recoñecemento social amplísimo, non? E iso é algo tamén importante. Pero sí que hai que fixarse, por exemplo, nos cataláns que ben o fan, verdad? Que fixeron o Día de San Jordi, un libro, unha flor, non? E bueno, pois é unha maneira de saber vender tamén a súa propia cultura, non? Sí, é algo efectivamente. no que nos adolecemos un pouco tamén, seguramente porque tivemos máis anos negros ca eles, non? Sí, efectivamente, bueno, porque teñen un maior nivel de conciencia, non, sobre a riqueza da súa propia cultura, non? E iso é algo moi relevante. Eu estive este ano no San Jordi, estive en outras ocasións, e realmente é unha festa deslumbrante, non? Dicir, está todo o mundo na rúa. Ali non é festivo, pero está todo o mundo na rúa. As rúas están absolutamente tomadas polos libros, o libro é a gran festa, non? Os xornais dedicanlle grandes suplementos ese día, nos días anteriores, bueno, é unha circunstancia de celebración e de participación alrededor do libro moi relevante, non? E iso crea diálogo social alrededor do libro, non? Porque iso é o máis importante, é dicir, facer que o libro sexa o centro do diálogo social, non? Porque a lectura tamén se construe a partir, digamos, daquelo que compartes, non? Daquelo que valoras e o faz chegar aos demais, non? E un estado, digamos, de opinión en torno ao libro crees así, a partir da implicación na lectura, a partir de que toda a sociedade participe no ámbito do libro e teña capacidade para intercambiar ideas. Tamén de que nazan novos escritores en lingua galega. Se está producindo iso? Están aumentando o número de escritores que se animan a escribir en galego? Eu creo que sí, que cada vez hai máis. Afortunadamente, creo que ese pé non falla, o pé da creatividade está moi vivo, esperemos que sempre siga así. Por fortuna, hoxe hai unha renovación constante. As editoriais, todas as editoriais estamos incorporando novos autores e autoras. Desde Xerais queremos poñer un especial fincapé en seguir, digamos, renovando, non? Porque a editorial sempre foi unha proa na renovación literaria. Hoxe ten un catálogo, ten que selo, hoxe ten un catálogo riquísimo de autores consolidados, pero ten que seguir esa aposta por renovar as voces e por incorporar novas voces que manteñan constantemente ese estado de riqueza que ten a nosa creatividade. Botan en falta máis implicación das universidades, por exemplo, porque estábamos falando da educación e do uso do galego na educación, pero nas universidades onde, bueno, non está tan reglado, tal vez sí que debería haber algo máis de implicación, non? Claro, defensa, para que non se produza eso que decíamos, de que os rapaces cheguen logo á universidade e o mundo se converta en castelán falante. Claro, bueno, eu creo que, digamos, ese paso dos nenos que son galegofalantes, ese paso de abandonar a lingua se produce máis na adolescencia, ainda, digamos, no instituto que na universidade. Quizáis, ás veces, na universidade mesmo poden recuperar, non? Pero a universidade, digamos, é un factor fundamental para a galicización tamén, non? E aí o que as universidades teñen servicios de normalización lingüística, pero aí o que é fundamental é a actitude do profesorado, é dicir, que o profesorado imparta as clases en galego é algo referencial, non? É dicir, porque, digamos que o modelo é o que influe sobre aquelas persoas ás que vai destinada a mensaxe, non? E se o modelo é galegofalante, eso influe decisivamente, non? Eu creo que eso que hai que cambiar sobre todo. Temos que mirar aí en Cataluña, non? Efectivamente, temos que mirarnos en Cataluña. E propiciar, sobre todo, que o ámbito da investigación, que é un ámbito moi ligado á universidade, sexa un ámbito preferentemente en lingua galega. E aí onde unha lingua se fai maior de idade, digamos, non? Cando no ámbito das ciencias consigue chegar e facerse valer, porque dame a impresión, estabas falando agora dese paso que dan os rapaces para a universidade, que moitas veces incluso pode provocar que rapaces que eran castelán falantes pasasen ao galego falantes, pero dame a impresión de que eso ocorre máis no ámbito das letras. No ámbito das ciencias ocorre máis o contrario, non? Sí,
Bueno, eu creo que todo é importante, tanto o ámbito das letras como das ciencias, non? O que pasa é que é certo que históricamente o ámbito das ciencias en Galicia estivo sempre máis desgaleguizado, non? Dicir, e o ámbito das letras digamos, estivo máis cercano á realidade social e lingüística do país. Iso é algo que está cambiando. De feito, bueno, en Xerais temos unha colección que é Básicos Ciencia, na que queremos apostar claramente pola ciencia. É un tema que a mí me preocupa moito. Eu sempre tive un gran interés polo cambio tecnolóxico, pola tecnoloxía. Creo que a ciencia e a tecnoloxía son grandes retos ahora de asumir a lingua, e creo que por aí temos que traballar moi intensamente, non? É que hai pais e nais que agora que se estudia no colexio, por exemplo, se pode estudiar ciencias da naturaleza, ciencias sociais en galego, matemáticas incluso en galego. Moitos pais que a mí me comentaron que non sei que significa non sei que, porque claro, como está en galego, pois non entendo, non lle podo axudar ao rapaz a facer os deberes. Se dá esa circunstancia que pouco a pouco entendemos que se irá superando, non? Sí, pero ademais eu creo que esos son basicamente prejuizos, non? Porque precisamente a terminoloxía científica é a terminoloxía máis universal, non? Os científicos habitualmente enténdense entre distintas linguas sin grandes problemas, non? Porque a terminoloxía científica que bota man de termos especificamente científicos ou do latín, digamos, é unha terminoloxía moito máis fácil de comprender ou de adaptar que mesmo a terminoloxía que se utiliza no campo das humanidades, non? Por lo tanto, eu creo que son pequenos prejuizos que hai que superar, non? Os prejuizos lamentablemente están moi vivos e actúan moi en contra da normalización da lingua, non? Como, non sei se un dos retos que ten Fran Alonso para os próximos anos o da consolidación da digitalización das obras literarias. Bueno, evidentemente é un tema que está aí, está producíndose un cambio de paradigma do libro, e tamén... Digo porque son día moitos lemos en aparatiños como este de aquí, onde podes levar 1000 libros incluso se queres. É un campo que hai que explorar e conquistar. Sí, de feito, bueno, en Xerais estamos publicando todas as novidades literarias de forma sistemática en formato EPUB, é dicir, todas as novelas que sacamos poden lerse xa en formato digital, non? E comprarse en formato digital, non? E iso é unha preocupación que temos, é unha preocupación que sempre tive, unha preocupación que eu comparto con Manolo Bragado. Eu mesmo como autor explorei os ámbitos da literatura electrónica de forma, digamos, bastante novidosa, e é algo que está, digamos, na miña xenda, non? É dicir, tamén é certo que estamos nun momento de cambio de paradigma, e esses cambios son moi rápidos e temos que ver un pouco por onde van os tiros, non? É dicir, cal é o camiño a seguir, non? É dicir, nos estamos incorporando, creo que temos nestes momentos o catálogo máis importante de literatura digital que hai en Galicia, queremos seguir así, pero tamén queremos dar novos pasos, pero vendo un pouco por onde vai o futuro, non? É dicir, temos que, eu creo que é moi importante estar atentos a, digamos, a por onde vai a sociedade. Pero isto vai rapidísimo, claro, isto vai rapidísimo. Non só por onde vai a tecnoloxía, sino por onde vai a sociedade con respecto a tecnoloxía, claro, porque iso é moi relevante, non? Sí, porque a verdade é que as redes sociais parece que son, o que eran hai nada, pois a bandeira da difusión sobre todo entre as novas xeracións, pero tamén as vellas, que se conseguen adaptar. Sen embargo, xa enseguida, cando un consegue adaptarse a nivel empresarial, consegue adaptarse a esa nova realidade, resulta que a realidade xa virou e está tomando outro camiño. É complicado seguir unha dinámica certa nestes tempos que corren, non? Sí, eu creo que vai haber cambios moi significativos, e eu creo que entre todos os cambios máis significativos que vai haber, probablemente o que vai afectar máis as nosas vidas é a inteligencia artificial. A inteligencia artificial probablemente vai cambiar a nosa forma de relacionarnos cos libros, o noso propio concepto de libro, é dicir, porque en definitiva, hoxe por hoxe temos que pensar que o libro é sobre todo o contido, é dicir, non é a forma. Durante moitísimos anos vivimos co papel, e o papel vai seguir vivindo, veremos canto tempo, se cadra eu non o vexo, non terei a sorte de velo, pero o importante agora é o contido, non? É dicir, cada vez máis o libro é o contido, é dicir, tal e como o libro hai moitísimos séculos eran os papiros, e tal e como os libros eran
eran os pergamiños, pois agora o libro vai evolucionar, non? É dicir, probablemente adquira novas formas que se cadran ni siquiera imaginamos, non? É dicir, e eu creo que un dos factores máis relevantes que van a influir neso é a inteligencia artificial, porque me parece un dos cambios tecnolóxicos máis revolucionarios que vive a historia da humanidade, non? Ese mercado ad hoc para o propio lector, é dicir, saber cales son os intereses literarios dun lector e poder ofrecerlle libros que xa sabes que lle van a interesar. É algo que non ocorre hoxe en día cando un vai a unha librería onde tes moitísimos miles de libros, e, bueno, os que nos gusta somos un pouco ratóns de biblioteca, tamén nos gusta rebuscar e moitas veces nos atopamos con sorpresas, pero, bueno, esta nova realidade sí que vai marcada nesa dirección, non? Sí, claro. Bueno, hoxe, digamos que ese papel é o que cubre o libreiro, non? É dicir, o libreiro que coñece o lector, que é capaz de aconsellar, que é capaz de intuir que libro lle pode gustar e que non pola súa propia experiencia, polo perfil do comprador, pero tamén porque hai un historial físico de compra, non? Detrás desa persoa, non? As redes sociais suplen eso, digamos, por algoritmos, por recomendacións que se fan de forma automática e que están feitas con moita precisión, non? E evidentemente eso trae unha serie de cambios, non? Que son moi relevantes, non? E aí hai unha nova relación, digamos, tecnolóxica entre o lector e a pantalla, sexa onde estea a pantalla, porque pode ser un ebook ou pode estar no ordenador, que establece, pois, outras formas de relacionarse, outros xeitos, non? Quizáis máis automáticos, quizáis máis dinámicos, pero que en definitiva van introducir moitos cambios. Hai en Vigo aínda queda algún videoclub que é impresionante. Eu aí non moito entrei nun deles e lle comentaba o propietario e dicía, oye, como sigue un videoclub aberto nestes días no que, bueno, pois xa prácticamente todo o mundo descarga as películas ou a través das Smart TVs e das distintas plataformas digitais xa se pode chegar ás películas. Como é que consigues, cal é o secreto para seguir aberto, digamos? E me dicía, bueno, sinceramente que a xente lle gusta que lle recomende que películas lle van a gustar, e coñezo a todos os meus clientes e sei cales lle van a gustar e cales non, sencillamente é o mesmo papel que o libreiro que dicías ti agora. Esperemos que tampouco se perda, porque ese trato humano tampouco se pode perder. Fran, moitísimas grazas por acompañarnos. Temos unha etapa moi interesante por diante, que se os pasos que se dan son certeros e parece que vas nesa dirección, podemos chegar a ponernos por diante. Por fin, porque xa perdemos moitos trenes, o punto Gal, moitos trenes os que chegamos tarde, temos que empezar a poñernos por diante para conseguir ser vanguardistas, que os galegos o fomos en moitas ocasións, e tamén na literatura en moitísimas ocasións. Esperemos que así sexa. Moitísimas grazas e feliz Día das Letras Galegas. Moitísimas grazas a vos. Unha aperta. A vostedes, nada, nos vemos dentro de unha semana aquí en La Entrevista, en Localia Televigo. Mentres tanto, sexan felices e feliz Día das Letras Galegas a vostedes tamén.